son plantas da familia das gramíneas cultivadas polo seu grán. O cultivo dos cereais fomentou a aparición dos asentamentos neolíticos hai miles de anos. Algúns cereais conteñen un conxunto de proteínas chamadas gluten que axudan a dar elasticidade ás masas empregadas para facer pan e outros produtos. Chámanse cereais panificables. Os cereais que non teñen gluten chámanse pseudocereais e cereais menores. Como curiosidade, os cereais sen gluten teñen un valor nutritivo e biolóxico maior do que os cereais con gluten. Hai persoas que non poden consumir cereais con gluten porque teñen intolerancia a esa proteína. Chámase a enfermedade celíaca. Cereais con gluten: trigo, espelta, centeno, axo ou cebada, avea, camu, triticole, escanda. Sen gluten: trigo sarraceno, millo ou maízo, millo muído ou panizo, arroz, quinoa, amaranto. A maior parte dos cereais son gramíneas, pero tamén se inclúen plantas con sementes que semellan a grans, pero que son doutras familias, como pode ser a quinoa. Os cereais úsanse para alimentación humana como animal e tamén para usos industriais. Humana: gran, fariña, gachas, copos ou pasta. Animal: pensos, forraxe e palla. Industriais: alcohol, derivados do almidón e biocombustibles.